O presidente da Xunta enxalzou o labor dos gandeiros e dos consellos reguladores. Rueda sinálaos como protagonistas á hora de situar a Galicia como referente na produción de carne de excelencia. Esta mañá, o titular do Goberno galego, Alfonso Rueda, asistiu á inauguración da nova sede do Consello Regulador das Indicacións Xeográficas Protexidas de Carne de Vacún de Galicia, Ternera Gallega e Vaca Galega Boi Galego en Santiago. Nese escenario, destacou que estes selos son sinónimo de calidade e valor engadido, a vez que destacou o labor dos gandeiros e dos consellos reguladores á hora de situar a Galicia como un referente na produción de carne. Todo o que ten que ver coa fomento de este sector, da nosa calidade, de todos os proxectos que emprendades, van ser bons para Galicia, sen ninguna dúbida. Por lo tanto, eu veño aquí a comprometer, aparte de dar enhorabuena por esta magnífica sede, a comprometer o apoio da Xunta de Galicia, da Xunta actual, e, dende logo, deixar un mensaxe para o futuro. Quen se teña que encargar, terá que facer o que fixéramos do principio, o que estamos facendo agora e o que teñen que facer os do final. Recordou a importancia do sector da carne para a economía galega e precisou que a comunidade conta con máis de 43.000 explotacións e 200 industrias que son un referente. Rueda afirmou que a Xunta está comprometida en apoiar os produtores a través de diferentes medidas. Moitísimas gracias, Jesús, por seguir dando todo isto. Conta con nós. Todo acordo co delegado do Goberno, todas as administracións temos que facer ese esforzo. Por iso falaba de trascender cores políticas e tempos. Es que Xunta de Galicia estivo hai pouco tempo con fondos propios que eran os máis áxiles para poder darlle axudas aos produtores cando máis falta facieses, 12 millóns, a Estrategia Galega da Carne. O responsable do Executivo Autonómico resaltou a trayectoria de Ternera Gallega, facendo fincapé no traballo que se fai desde a orixe para asegurar a calidade e a proxección exterior.